a xuíza decretou prisión para a nai da moza morta. É que eu boteime. Eu loca, tamén loca. Non foi accidental, foi premeditado e estuvo planificado. A ciencia é a chave para entrar na mente do asasino. Que pasa na mente do asesino? Pode haber un asesino dentro de cada un de nós, se se dan as circunstancias? Matamos os galegos dun xeito particular? Boas noites, benvidos a esta nova serie documental da Televisión de Galicia, 15 crimes acontecidos na nosa terra para indagar na psicología criminal. Hoxe quedamos en Lalín, unha rapaza cunha machada na cabeza, unha casa ardendo, con bombonas de butano esparcidas e carozos de millo, 3 persoas dentro e un matrimonio agochado nunha fosa de xurro. Hoxe, na mente do asesino, a casa dos Mouriño. O que fixo foi matar a súa filla e prender lume nunha vivenda. Non fixo absolutamente nada máis. Pudo ser un cuádruple homicidio, a intención era matar os 4. Antes de que todo se queime, queimo eu. O meu compañeiro pois instintivamente moveu unhas mantas dunha cama e aí localizamos a rapaza. Hai alguén que ten que decir que che parece se matamos a nosa filla. A situación da casa non era nada doada, porque con eles vivían a nai dela, que era pois unha señora maior, un antigo traballador da casa, que isto é moi común, o sea, unha persoa que traballa para a túa familia durante prácticamente toda a vida, chega un momento que se fai maior e queda na casa como un máis. A filla de Carmen Mouriño era a nena da casa, era a única, tal era o chichi da abuela, como é lóxico e normal. Avisounos o capitán de Policía Xudicial que había un homicidio en Lalín e que colléramos equipo e subéramos para Lalín. As feridas que tiña non eran propiciadas polo lume, vamos. Había unha rapaza que tiña o que era o cráneo completamente esmagado. Creo que a chamada foi como ás 8 e uns minutos da mañán. A de un antigo, o sea, o traballador da casa, que era un rapá novo de nacionalidade rumana, que levaba traballando con eles un tempo. E o rapá, pois, chegaba moi cedo para atender as vacas e todo isto na explotación. Entón, viu fume e ele intentou, pois, entrar, berraba para ver si, sabes, bueno, o que faríamos calquera nese caso. Recibimos unha chamada do 112 que había un incendio nunha vivienda no lugar do Outeiro, na parroquia de Barce, daqui de Lalín. Climatolóxicamente foi unha xornada moi adversa, chovía moito, facía frío, e, bueno, todo apuntaba que iba a ser unha xornada tranquila. E vin que 2 vehículos dos que temos na nosa flota faltaban, o que nos denominamos un primeira salida e un nodriza. Iso, aínda que non había chegado naquel momento ningún alerta, significa que había acontecido algo grave. Preguntas, había alguén na casa? Pois creemos que había varias persoas dentro e aínda non sabemos que pasou. Chamei directamente ao jefe da agrupación de protección civil para que me pudera dar información e en onde estaba ubicado o sinistro. Me chamaron os compañeiros que estaban de garda
e de que había un incendio con personas atrapadas. Casi nunca hai vítimas no interior, é moi raro. E aquí estamos falando de un número moi importante de posibles vítimas iniciales. Iso é unha cousa moi excepcional. E incluso diría a nivel galego que te podas encontrar con un inicio de 6 personas que poden estar atrapadas, iso é moi complicado. Sentimos ruidos dentro, uns berros que pedían axuda. Claro, en ese momento, pois, que faz? Tes que, pois, decidímonos a entrar, o meu compañeiro Rafa máis eu, e quitamos a mai a señora, creo que tiña 84 anos. Foi a primeira persona que quitamos, estaba na planta baixa, e ela foi a que nos dixo, cando xa quitamos, que había un fillo dela dentro. Pero claro, costounos un pouquiño máis encontralo, había moitísimo fume, xa a temperatura subía bastante. A nai chamaba pola filla, pola neta, claro, dicía que están aí, pero logo había unha confusión de se habían ido a noite anterior, porque, bueno, por temas de negocios, había dúbidas que non... Sí que sabíamos que había xente, pero tampouco era unha incerteza, non era unha cousa moi confusa. Pero, bueno, eles non estaban ao tanto, lóxicamente, do que ali había, do que ali sucedera. Aparece morto outra persona por o fume, que era o antigo traballador da casa. Sabíamos que conseguiran salir, que conseguiran rescatar a nai de Carmen e máis o seu irmão. Nun deses rastrexos, pois nunha das habitacións da planta primeira, pois o meu compañeiro pois instintivamente moveu unhas mantas dunha cama e aí localizamos a rapaza. Estaba, bueno, en unha posición casi fetal, pero con un golpe fuerte moi grande na cabeza e un charco de sangre ao seu redor e a almohada. O que si non se encontraba era afectada para nada do tema de incendio. Foi cando nos demos conta de que as feridas que tiña non eran propiciadas polo lume. Claro, aí xa cambia todo, aí entrache o corpo, xenérache varias cousas, nervios, preocupación, estrés, unha cousa que, claro, non estás acostumbrado, nin contas con que vas a ver eso. Vimos os bombeiros sacar entre as ventanas do balcón un corpo envolto nunha manta rosa. En eso, eu creo que se quedou todo o vecindario aí, pois, en respiración, dicindo, quen será? Despois nos enteramos que era a rapaza e, bueno, a xente... Os veciños choraban, o sea, a xente estaba destrozada porque, claro, nese momento pois parecía unha traxedia accidental. Eu chorei máis aí dentro que Dios me libre. Chegamos ao mediodía, sobre as 12, e o que topamos pois foi eso, vehículos de emergencias, camións de bombeiros, unha casa pois ardendo, e xa nos din que hai dúas vítimas que están apartadas, que sacaron os bombeiros do interior. Entonces, en vez de iniciar a inspección pola casa, pois o que facemos é iniciar a identificación dos cadáveres. Sí, bueno, había unha rapaza que tiña o que era o cráneo completamente esmagado, entonces xa che dá un indicio de que hai unha violencia. A outra persona era unha persona maior que o que tiña era restos de hollín na nariz e na boca, o que era inhalación de humo. Estábamos un pouco perdidos todos, claro. Tiñas a esperanza de que non fora o que realmente foi, ao mellor pensabas que fora un roubo, que fora un secuestro, que fora... O que menos pensabas era iso. Bueno, pois como sabíamos que a rapaza sacaran do piso de arriba e o maior tamén o sacaran dali, a nosa primeira intención é ir xa rapidamente ao piso de arriba. E cando chegamos ao piso de arriba, nos informan os bombeiros que a rapaza salira da primeira habitación que estaba á dereita e o home á primeira esquerda. Entonces vamos á habitación dela e xa vemos o que na almohada e no cabeceiro da cama, na parede, pois proyeccións de sangre, o sea que había salpicaduras dun golpe violento cando ela estaba dormindo.
Observamos o dormitorio contiguo da rapaza, que estaba completamente calcinado, e xa ao lado da porta había unha garrafa de combustible, porque, lóxicamente, ao collela e cheirar xa se cheira a gasolina. A mí me chamou moito a atención pois, que as mazorcas había en máis sitios, que había unha botella de butano no comedor, que non é un sitio habitual onde haiga eso. Cando estamos nesa planta primeira, localizamos unha bombona de butano debaixo os carozos do maíz con papel de periódico. Claro, é algo que diste, bueno, isto que é? Pero baixando a planta de abaixo, no salón, volvemos a encontrar o mesmo tipo de artilugio. Bombona de butano, carozos de maíz e papel de periódico, e prendido, porque a bombona estaba queimada polo exterior. E logo os bombeiros sacaron do sótano outra bombona de butano. Lógicamente, estaban colocadas unha por planta de forma premeditada. Non era accidental a colocación das bombonas de butano. E despois o gran desorden que vin ao longo de toda a vivienda, con un montón de calzado, de roupa. No dormitorio da rapaza podemos ver cantidade de escombro polo chan, por debaixo da cama, os carozos do millo por todo lado. En cambio, abrías o armario, estaba completamente as camisas dobladas, os calcetíns, a lencería, todo ben colocado. Os libros nas estanterías completamente ordeados. É dicir, era un desorden provocado. Faltábanos dos moradores da vivenda, en principio, que eran o matrimonio. Por descontado quedábanos o garaxe, non? Non cabelábamos que poderan estar noutro sitio. O garaxe había unha carga térmica moi importante, era onde estaba caldeiro, depósito de gasoil, un Suzuki Vitara que estaba calcinado, estaba ardendo neses momentos, e aproximadamente un camión de leña, todo prácticamente calcinado, incandescente. A carga térmica era tremenda, entonces eso quedou bastante destruído, non? Entón, claro, pois unha vez que xa entramos podías esperarte calquera cousa. Solicitamos un medio externo, dunha posibilidad dunha pala, para poder quitar ese material, leválo ao exterior, extinguilo e proceder a un rastrezo xa máis minucioso. E ali estábamos, pois, nós, bombeiros, Garda Civil, científica, mirando os restos. Chegaron a buscar minuciosamente por se atopaban algún resto de oso. Un incendio é algo moi complexo. Se pode dar moitas circunstancias, pode haber distintos focos, pode haber focos intencionados, focos non intencionados, e todo iso ten que facer un equipo multidisciplinar que o ten a Guardia Civil. Primarios, localízase 7 fotos. O sea, primarios. Despois secundarios hai varios, pero primarios 7, o sea, hai 5 na planta de abaixo, 2 na planta de arriba. E despois está o sótano, bueno, se xa sería outro foco máis. Lógicamente, aquilo non foi accidental, foi premeditado, estuvo planificado. Porque quen planta 7 focos ao mesmo tempo? É imposible. A simbolización na motivación criminal neste caso ten que ver con ese desexo de queimar, de desaparición, de fin de etapa, de fin de ciclo. Tampouco desboto a posibilidade de que en algún momento falaran de que para confundir a policía ou para facer máis difícil a investigación, queimar a casa poidera ser unha boa idea. Tamén é posible. Nos faltan 2 personas que están vivindo no interior. A primeira función que se fai ali é tratar de localizar esas 2 persoas. Os voluntarios de protección civil, as patrullas que había ali de seguridade ciudadana, a policía judicial, todos os que estaban ali estaban buscando a esas persoas por lo que lle pudiera haber pasado. Non atopaban esas persoas. Entonces, pues bueno, se genera un agobio porque a insistencia manifiesta das forzas autónomas é que están aí. Bueno, pues entonces aquí unha de dúas, ou estou facendo algo mal, ou pasa algo que é extraordinario e non me dou conta o que pode ser. Pois ao mellor, se liaron a manta a cabeza, queimaron a casa e se piraron. Cando nos alertan a viva voz de que se encontraban nun pozo que os habían atopado. Sentimos os guardias que foron a mirar, dicir, están aquí,
E entón fomos correndo. Eu me fixe unha composición de un rescate vertical, e xa estaba preparando todo o material de rescate vertical, cordas, arneses e tal, cando me di, no, están nunha poza de purín, tal. Pensas, bueno, pois, no depósito de purín, pois igual están mortas. Aí sí que te quedas completamente en shock. Nos señalan un punto determinado dentro desa poza para dicirnos que estaban aí as dúas personas. Personalmente, nun inicio, miro para ali, non vexo nada. E dicen, sí, me indican, pero en donde? Señálame, porque eu non vexo nada. E, efectivamente, un momento puntual, me indican e vexo o blanco dos ollos. Iso é algo, unha imaxe que moi dificilmente se me borrará a mí. Estaban completamente empapados en purín desde a cabeza aos pés. Só se lle vían os ollos e a boca. É unha imaxe que nos quedou grabada realmente. Empezamos a ver movimento de garda civil para aquí, tal, hacia a granxa. Entón xa dixemos que pasará, hasta que se empezou a correr a voz de que apareceron na fosa de Purín. Entón, claro, nese momento a xente pasou da preocupación máis absoluta de Dios mío, que lles habrá pasado, a que fan ali. Diste, pero que fai aquí esta xente? Non sabes se os botaron en ali, se botaron eles... Que nese momento sí que se pasan moitas cosas pola cabeza. Ver esa imagen de dúas persoas adultas metidas nun fosa de purín, co purín chegándolle a máis altura do peito, ca cara totalmente ennegrecida. Que faz dentro dunha fosa de purín? Entón, claro, era terrible. Preguntas, a fosa de purín tiña 1 metro de profundidade, ela medía 1,50 m, el medía 1,80 m, e dices ti, que faz? O sea, quero dicir, non era unha fosa como tan grande como para que afogaras, porque podías facer pé. El manifesta que estivo chamando, o de sempre, en riba ali había 90 vacas, becerros e tal, non, segundo el, o cal tamén, baixo o meu punto de vista, é moi verosímil que non se escoitaran os seus gritos. Donde os encontramos, ali se mirara, e pasamos por ali, o sea, fixemos unha visual de todo, da granxa, do establo, de todo, e non se vira nada. O ruído das bombas dos camións pois é importante. Son 2 camións que estaban traballando, bombeando a auga. Se estuveran ali todo o tempo, estuveran berrando, nós non nos oímos. É certo que hai unha xente da Garda Civil que decía que descubriu uns movimentos extraños, ¿no? Como se fosen así clandestinos. Bueno, eso foi o que manifestou unha xente no atestado e en todo caso é unha realidade distinta da manifestada por José y Carmen, ¿no? O que é indudable é que nesas circunstancias pois 50 ou 60 cabezas de gando, desde logo, teñen que estar facendo moito ruido. Podes entender, home, non é crible que este señor estivese chamando? Pode ser, pero tamén é difícil de creer, sinceramente, que tardasen 6 horas en atopar estas 2 persoas na fosa séptica. Iso pareceme absolutamente increíble. Nós mismos estuvemos identificando os corpos dentro desa nave. O sea, se alguén está berrando, escoitaríamoslo seguro. Nos refírome a Comisión Judicial, o sea, estaba a Suiza, estaba a secretaria, estaba o médico forense, estábamos ali, pois, os guardias do laboratorio, había ali, naquel momento, igual 12 persoas ou 15 persoas con 2 corpos, ao principio de todo. O sea, que se ele chega a estar berrando, imposible que algún de nós non escoitase nada. Cando ves que están ali e botaron, podo dicilo, pero lóxicamente botarían ali toda a mañá, porque non creo que pasaran por onde nós se foran tirar ali. E iso é unha imaxe dura, porque son os pais e, claro, non sabes que pasa. Eles, claro, estaban un pouco desorientados, pero tampouco, sabes, estaban ben, físicamente ben. Metemos unha escada porque era algo que tiña 1,40 m, 1,50 m, así metemos unha escada así adentro para axudades a salir e botamoslle unha mau para salir, pero vamos, saliron eles sin maior problema. Procedemos coas nosas mangueiras a facer un lavado dese purín que tiñan impregnado no corpo. Fomos un bombeiro e máis eu, volvemos a entrar outra vez na vivenda e fomos a buscar roupa limpia. A verdad que non se falou demasiado neses momentos. Un silencio, entre todos un silencio.
Realmente, si estaban ali dentro desde que creo que se iniciou o incendio, que estimouse sobre as 7, 6 da mañá, eso eran sobre as 2:30 ou as 3 da tarde, estamos falando de casi 7 horas, 8 horas en Purín. Realmente, se non chega a ser que o depósito de Purín ten unhas particularidades especiales, sería imposible que estuveran vivos, solo polos gases que emite o propio Purín. Como é posible que sobreviviran estas personas? Porque todo apunta que donde hai materia orgánica en descomposición se están generando unha serie de gases e esa serie de gases van a ser intoxicar esas personas e esas personas van fallecer co paso do tempo. Claro, se estuveron 7 horas durante ese tempo, a miña pregunta nese momento é como é posible isto? Era unha fosa que tiña bastante ventilación, que eles, ao mellor, pois, nos, cando eu cheguei ali, eu vinos no centro da fosa, pero hacia a parte de atrás, pois, había como unhas rexas e podían haber estado ali e respirar, bueno, pois, oxígeno. O depósito de Purín é como unha V, no que un dos extremos ten unha entrada e aí hai unha base onde podrían haber estado sentados perfectamente con ventilación. Eu mato primeiro, fago desaparecer aquelo que son as miñas extensións, o meu eu ampliado, aquelo que rodea a miña identidade extensa. E despois que toca? Despois toca suicidarme para desaparecer plenamente. Sería perfectamente creíble que en algún momento a súa intención inicial fora suicidarse. Pois José Mouriño era un gandeiro moi coñecido na zona, foi presidente de varias cooperativas, e el tiña unha gandeiría, unha explotación pois das pioneiras e das boas granxas da zona. Era unha persona moi sociable, foi incluso nomeado por a súa laboura lalinense do ano. Ese era José Mouriño, é dicir, era unha persoa moi valorada na contorna na que se movía tamén en Compostela. Ele é un empresario, parece ser que bastante respetado, é un gandeiro con moi boa reputación na súa comarca, os seus produtos son demandados, ten moi boa fama, e Carmen pois responde ao estereotipo bastante clásico da muller en xeral e da muller no rural galego en particular, cuidadora da casa, do irmán con síndrome de Down. O perfil de Carmen era un perfil absolutamente secundario. Estivo sempre o cuidado da familia. Ela, a súa vida era a súa casa, o cuidado de todos esos familiares que requerían pois innumerables visitas ao médico, hospital, cuidados, curas, absolutamente de todo. El non tivo culpa ninguna. El non fixo cousa ninguna. Fun eu loca, totalmente loca. Que ela decía iso, que foi ela e que a rapaza matou-na co ferro. El apenas falaba, que dirixía a conversación toda era ela. Con cámaras de televisión diante, con policías, bombeiros, en fin, sin ningún tipo de formalismo, Carmen proclama a súa autoría diante das cámaras. Eles entraron en prisión e cando foron, despois durante ese período, porque creo que estuveron pois como un ano ou algo máis dun ano, e logo saliron en liberdade, estuveron como 11 meses fora. Cando saliron en liberdade, entonces sí que aí xa pudemos ter a entrevista. Entonces eu quedei con eles na casa de un familiar. Nos sentamos nunha salita e empezamos a falar, non? E o que iba a ser unha entrevista de, pois non sei, o mellor unha hora, eu creo que estuven ali como 5 horas. El estaba como moi calmado, o sea, moi tal, e ela sí que se emocionaba moitísimo, o sea, ela choraba moito, cada vez que lle nombraba a filla, e a veces falaba dela como se estuvera viva, o sea, como se estuvera ali. De feito, eu lle preguntaba tamén pola nai, porque, claro, cando estuveron na cárcere,
A nai e o irmão pasaron a estar nunha residencia, na residencia das dores de Lalín. A señora pois xa iba perdendo a memoria, xa se traspincaba moito e tal. Entonces Carmen a mí me contaba, no, eu chamaba a miña nai e miña nai me decía, é Sonia? Entonces eu seguía falando e ela creía que era Sonia. Eu lle seguía corriente. Ela na entrevista se autoinculpaba, ela foi a que matou a filla e queimou a casa. Ela o que conta era como, digamos, que eu me volvín tola, espertei unha noite, empecé a prenderlle lume a casa e matei a nena cunha maza dun golpe. Pero, non sei, a veces as cousas máis simples son as que son realmente verdad, pero aínda así parece moi raro. E a noite de autos, ela di que sobre as 6 da mañán, pois que se levanta, que intencionadamente mata a súa filla Sonia e que despois prende lume na casa en varios puntos que xa tiña ela preparada, vamos, unha infraestructura de pirotecnia, entre comillas, tiña carozos de maíz e unhas bombonas estratégicamente colocadas. Non tiña moita experiencia en artilugios porque unha bombona de butano non reventa así como así. Fallou por desconocemento, evidentemente. Entonces a secuencia que ela relata é mata a Sonia, prende lume a casa e a continuación marcha e se mete en cama coa idea de morrer e de que morran todos nesa casa. Eso está expresando amor hacia a filla. E que o que está expresando é a necesidade de evitarlle sufrimento. Por eso fixeron mentras dormía. E probablemente non quixeron que a súa filla pasara por unha experiencia de morrer asfixiada por fume ou queimada por lume directamente. Isto tuveron que pensar, porque o feito de prenderlle lume a casa foi absolutamente planificado. Intentas buscarlle unha explicación lóxica, pero non a topas. Tratei de sonsacar a Carmen, eu encerreime con Carmen e, pois en varias ocasións, tratando de entender, pedíndolle por favor que me axudase a axudala. Os abogados da defensa necesitamos conocer a verdade para a partir de aí elaborar a liña de defensa. E non fun capaz de entender o porqué das cousas. Eso, para min, é o máis peculiar deste caso. El contaba que el se despertou co fume, entonces empezou a chamar a xente pola casa para sacar a todo o mundo fora, e que foi a despertar a súa filla, a zarandeou, non reaccionaba, entonces como que tal, hasta que notou unha sustancia viscosa que se deu conta que era sangre e lle viu a cabeza aberta. El o que di é que se esperta polos golpes do bastón de Amador é que lle cheira algo de fume, que se levanta, ve que non está Carmen na habitación, entonces vai á habitación de Sonia, ve a Sonia, coa luz de dúas forlas de fora, que xa non había luz nese momento na vivenda, ve que, bueno, pues que está morta, en definitiva. Sería máis fácil que despertase polo lume que polo ruido do andador, porque a súa habitación estaba ardendo. O incendio, el ubícao no soto, exclusivamente. El non se percata que hai outro incendio no piso de arriba. Cando el baixa, aí perde de vista a Carmen. E Carmen manifestou que ela, despois, o que fai é prender lume na súa habitación e pechar a porta. É moi difícil que unha persoa este pola casa plantando lume en diferentes puntos e a outra persoa pois non se entere. El cando volve do soto e entra na vivenda buscando a Carmen, el o que busca é a Carmen, porque Carmen é a que manifestou, ou a que manifesta xa desde o primeiro momento que se quere suicidar. Para el nunca houbo perigo de vida destas tres persoas, nunca. O único perigo de vida é o de Carmen. El actuou en base a iso. Reiterou en numerosas ocasións que el o que buscou é nas vigas do establo unha corda, porque el pensaba que se ia forcar. Pero nunca, en ningún momento, el foi consciente de que existía un risco vital para Amador, Erundina e para Manuel. En ningún momento. Todo o que fixo foi
destinado a protexer a vida das demais persoas que había na vivenda, cando se percata que hai un incendio no soto da vivenda. O primeiro que chegou ali, para entrar, tuvo que entrar pola ventana do salón, rompéndoa. Nos non localizamos chave na porta e a porta estaba cerrada. Así que é difícil que intentes auxiliar a xente que está dentro cando ti sales cerras a porta da casa. Ao principio eles querían ter un mismo abogado. Claro, lles tuveron que explicar de que non, estades acusados tal, tendes que ter abogados por separado, porque eles querían algo conxunto. Cada un deles ten o seu estatuto de imputado, de investigado, e cada un deles require unha asistencia letrada, unha representación e unha estrategia de defensa. Para min era totalmente fundamental que houvese un letrado dun e outro letrado do outro, porque podría existir algún tipo de incompatibilidade no feito de que un único letrado asumise a defensa dos dous. Entonces nos plantexamos se asumir esa defensa, que a priori parecía unha defensa imposible, ou se rexeitalo directamente, ¿no? Porque non se pode facer milagros. Ao final decidimos aceptar o asunto, realmente precluir xa o trámite de proposición de proba, concluir a instrucción na fase intermedia, cando se debería presentar o escrito de defensa e o escrito de proposición de proba, pois non se fixo nada deso. Cando José Mouriño estaba pasando a disposición xudicial, prácticamente á vez, estaba sendo o funeral de Sonia e de Amador na iglesia de Barcia. Cando remata de declarar José, pensan que está a xuíza, máis a fiscal, pensan que está cortado o son, e non está cortado. Entón, ao ese dicir a xuíza que listo es, que listos fueron, que cometieron os hechos e despois se escondieron en la fosa de Purín. Dicir que unha persoa é lista, iso conectalo con que se esconde nunha fosa de xurro, son manifestacións absolutamente antagónicas e difícil de conectar unha coa outra. Carmen manifesta que decide introducirse na fosa de Purín coa idea de morrer. Eso é o que ela conta e, efectivamente, é un método potencialmente suficiente como para morrer, non? Polos vapores tóxicos da fosa de Purín. Desde logo, a intención suicida non a vexo como unha hipótese válida nese caso. Non lles deu tempo a suicidarse, arrepentíronse, ou simplemente esta fantasía, inda que cuadra moi ben no tipo criminolóxico, neste caso non se completaba, e eles o que estaban facendo era simplemente ocultarse. Unha semana antes habíamos sacado 60 cisternas do interior, porque si a intención era voar a casa, ese está feito de hormigón, o sea que sería un bo refuxio. E o tribunal non dá credibilidade á tese do suicidio de Carmen. Efectivamente aparece na fosa, pero realmente a sentencia o que entende que era unha maniobra elusiva, ¿no? De escapar. Que para mí non ten sentido, é dicir, se quixeran escapar despois de facer todo isto, podían coller un dos coches que tiñan e marchar inmediatamente. É dicir, non ten sentido refuxiarse no lugar do crimen, sabendo, porque sabían perfectamente que unha vez que se provoca un incendio, pois chegarán bombeiros, chegará a policía, chegarán personas. Entonces, o lugar idóneo para esconderse non creo que fose a súa propia casa. Pero sí que vías que ela estaba como enamoradísima del, por decirlo así de algún xeito, que che parecía que ela faría calquer cousa por el. A relación deles, para min, nunca variou desde o segundo que os vin, os dous, ata o momento final. Nunca variou. A xente o que creía era que, bueno, pues que ele era un tipo listo, que ele había orquestado todo, non se sabía por qué, porque tampouco tiña moito sentido nada, e que, digamos, que convenceu a ela para que dixera todo, que confesara e dixera todo o que decía, pois crendo que o mellor, pois por as súas circunstancias persoales tal, pois iba a salir libre, digamos. Coincidían fundamentalmente en determinar que estábamos ante unha persona en base aos test de inteligencia que se lle fixeron, pois con un coeficiente límite, un coeficiente
de 71 puntos, que ademais hai que poñer en contacto co resto dos elementos ou das circunstancias de Carmen, non? Un retraso sociocultural importante, un aillamento importante, unha dificultade para expresar as súas emocións e os seus sentimentos, un alto nivel de autoexixencia. Que José e Sonia viñesen cada día a traballar a Santiago é un elemento a engadir nesa situación de depresión, de vida sin futuro que ten Carmen, de soidade, en definitiva. Tiñan un negocio inmobiliario en Santiago, era como se se pasara da gandairía o ladrillo e lle salira mal, pois ao principio se barallaba a posibilidade de que, claro, de que fora unha cuestión de que se viran desbordados por as débedas e que toda esa situación lles superara, o que se lles ocurrera queimar a casa e se lles fora das mans. E se todo se derrumba, o meu proxecto vital, que son eu e a miña familia, as miñas empresas, a miña reputación, o que dirán, vale? Todo eso se derrumba conmigo. E eu non podo ver como se derrumba, non me podo desdoblar, non me podo disociar. E, polo tanto, o que fago é ser proactivo e acabar con el. Ser eu o que decide. Antes de que todo se queime, queimo eu. Eu tamén pensei en que si ela sentía a nai, si Carmen, podía sentir celos de Sonia, porque Sonia salía todos os días co marido a traballar, tal, ela quedaba alí con todo o panorama, eles tiñan vida e ela non. Eu que sei. Intentaron basar a defensa no síndrome do coidador queimado, porque, bueno, lles parecía algo máis evidente, non? De que bueno, lles parecía a única explicación, non? A primeira depresión, eso, diagnostícase no ano 97 e xurde a consecuencia da morte do seu pai. A partir de aí, de forma recurrente, a intervalos, e hasta o momento en que eu tomo contacto con ela, no ano 2013, estuvo sempre con depresións recurrentes e sometida a tratamentos antidepresivos. Despois de estudiar o caso e de celebrar un xuízo, chego a entender a posición de José con respecto a Carmen. É dicir, a lástima que lle xeraba Carmen era evidente. Nos non discutimos que Carmen fixera as conductas que se lle imputaron, sino que pretendimos acreditar que os seus actos foron realizados en un estado de enaxenación mental. Fun eu loca, totalmente loca. Cando nos toca un asesinato e alguén pon como argumento defensivo estou tola, chirría, porque xa non é das películas de americanos. Nos entendimos que despois da morte de Sonia, a situación mental de Carmen, se hasta ese momento xa era turbia, a partir dese momento xa tiña que ser caótica. É dicir, o estado de confusión que pode ter esa persona despois de propinar unha serie de machetazos a súa filla, tiña que ser total. Estaba tola e que sufriu un arrebato e punto, que non era quen dos seus actos. De feito, un psiquiatra non é que veña a recoñecer eso, simplemente el fala de síndrome do coidador queimado. Hai unha transferencia de sufrimento, hai un endurecemento emocional por parte do cuidador. E chega un momento que, por decirlo con poucas palabras, o coidador estoura, non explota, é incapaz de seguir facendo esa transferencia de emocións positivas na que consiste o seu traballo, non? O que ti non tes de bienestar, procuro transferircho eu en ese xogo, mentras hai un equilibrio, a cousa vai ben. Claro, cando xa deches tanto que non che queda máis, tes unha especie de vacío interior que os anglosasóns, decidiron chamar estar queimado, que pode ser estar queimado ou podería ser mesmo o contrario, quedar baleiro, quedar frío, quedar sin máis capacidade de transferir afectos cálidos, afectos positivos. En entendemento das médicos forenses, os puntos débiles desta teoría, pois que entendían que nin a depresión de que estaba quejada Carmen
era tan grave como para poder levala a esta situación de inimputabilidade. Isto puido ter algo que ver no deterioro da serotonina, da dopamina, os problemas acetilcolinérxicos, dopaminérxicos de Carmen Reboredo. Posiblemente sí, pero isto non quedou demostrado no xuicio e a día de hoxe supoño que é indemostrable. Agora ben, si facemos a típica pregunta das famosas reglas Magnauten, ela tiña a capacidade para saber o que facía, cuáles eran as consecuencias do que facía, pudo elexir outro comportamento alternativo. Probablemente a resposta a esas tres preguntas é que sí, e probablemente por eso os peritos no xuicio declarárona perfectamente imputable, por moito que se falara de que poidera haber, nin siquiera o acreditaron, un certo nivel de queime de síndrome de burnout. O mismo que non tiña lógica, que ela matara a súa filla, tampouco tiña lógica que el matara a todo o mundo. Entonces, que pensaba? Cargarse a toda a familia e salir, quedarse ca muller para que? Se desde logo houvese unha vontade de causar a morte das 4 persoas, a interpretación lóxica tamén me leva a pensar que non terían un menor problema en causar a morte destas persoas, e non só da súa filla. A maioría dos residentes eran maiores ou tiñan algún tipo de discapacidade, a excepción da rapaza, que realmente foi a que, aplastándolle o cráneo, impediron que pudera realizar calquer intento de auxilio ou de escapar da mesma. Aunque pasaron de ser, pois, digamos, unhas persoas que tiñas aí, pois, con un recoñecemento X, a decir, que fixeron, non? O sea, serían capaces de... A intención era matar os 4. Pudo ser un cuádruple homicidio, sin lugar a dudas, se non chega ese traballador a chegar a tempo, pois para avisar e sacar aos dos que sobreviviron. Non cabía pensar que alguén entrara a roubarlles e matara a filla e queimar a casa. O que non está identificado é un aspecto que desde o punto de vista psicolóxico, científico, sería enormemente atractivo de dilucidar. Cando hai psicosis compartidas, cando hai folía cando hai locuras infecciosas, sempre hai alguén que é o primeiro. Hai alguén que ten que decir: que che parece se matamos a nosa filla? Iso hai un momento, hai un segundo, hai un sitio no que algún dos dous ten que decirlle iso outro. É polo que eu leín dá a impresión de que esa persona máis ben debeu ser Carmen, pero por indicios relativos ao protagonismo dela na parella, ao protagonismo dela no xuicio, a certas verbalizacións que ela tiña cando expoñía aos seus recordos, pero realmente non sería capaz de pronunciarme con firmeza sobre ese asunto. Pois o tribunal di que simplemente isto se levou a cabo de consumo, tanto como a un como polo outro, é dicir, conxuntamente. Non hai máis explicación, simplemente chega a dicir que é difícil entender que Carmen puidese facer isto ela soa. Os condenaron os dous porque creeron eso, o sea, creeron que, o sea, estaban convencidos de que ela sola non iba a ser capaz de non se lle ia ocurrir artellar todo isto. Pero isto... Claro, que parece que Carmen... É dicir, que Carmen o que fixo foi matar a súa filla e prender lume nunha vivenda. Non fixo absolutamente nada máis. O que máis me chamou a atención foi a comparecencia do marido, de Moriño, que se limitou a decir prácticamente que compartía o que dicía a súa muller, pero non fixo ningún ademán de defenderse. A base da condea de José Mouriño, a diferencia da de Carmen, evidentemente, pois non é o recoñecemento dos feitos. A base da condea de José é unha multiplicidade de indicios.
Ela deu versións contradictorias durante a instrucción. Inicialmente ela negou que incendiase a casa. Ela decía que asumía que ela matou a Sonia, pero negaba a autoría do incendio. Entonces daba a entender pois que o autor material do incendio tivo que ser outra persona. Mais adiante, xa durante a fase de instrucción é cando recoñece que foi ela e ademais ela soa, sin ningún tipo de axuda, que emprendeu lume na casa. A primeira hipótese sería que Carmen simplemente intenta asumir a culpabilidade, asumir o protagonismo para protexer a seu home. Esa é unha posibilidade que, ademais, vistas as características psicolóxicas, personolóxicas, temperamentais de Carmen, non sería nada de extrañar. Pero, por outra parte, tamén é perfectamente posible que esa asunción de protagonismo de Carmen tivera que ver con un trastorno de personalidade relativamente típico nestes sucesos, que é o que chamamos trastorno de personalidade histriónico. Ese trastorno histriónico fai moito fincapé nunha característica conductual de algúns criminais, que é a súa capacidade para teatralización, para a dramatización das situacións e dos seus relatos, e que ten como consecuencia práctica, concreta, a enorme necesidade que ten esta xente de chamar a atención, de ser centro de atención. Por eso, decía, isto pode ser compatible coa primeira hipótesis, ou poderían funcionar por separado. O tribunal era un tribunal de xuíces de carreira, eran 3 magistrados da Audiencia Provincial de Pontevedra. Basicamente adoptaron as teses dos médicos forenses, que si ben inicialmente valoraron a teoría do suicidio ampliado, posteriormente a descartaron. Non aplicaron ningún tipo de atenuante. En ningún caso pensei que houbera unha sentencia condenatoria para José Mouriño, pero se xa non pensaba nunha sentencia condenatoria, o que en ningún caso barallei é que houbera unha sentencia condenatoria exactamente nos mesmos termos que en relación a Carmen Reboredo Lelín. Entonces é condenada por 2 delitos de asesinato, un deles con un agravante de circunstancia mixta de parentesco, e é condenada por 2 delitos de tentativa de asesinato. E é condenada a 58 anos de prisión. Porque unha persoa diga é difícil de entender o xeito de actuar deste señor, iso non pode conlevar a unha condena de 58 anos de prisión, baixo o meu punto de vista. Siguen ingresados en prisión, recurriron a tribunales superiores de defensa dos dereitos humanos, de non sei que, rechazaron todos os recursos que presentaron. Posteriormente presentamos unha demanda de amparo ante o Tribunal Constitucional que foi inadmitida a trámite por unha carencia manifesta de fundamento. E hasta aí chegamos. Se decidiu que limitar esa permanencia na cárcere a 25 anos. Sí que me xerou moita tristeza o feito da condena de José Mouriño, sen dúbida, porque non ao marxe como pregunta todo o mundo, pero é inocente ou é culpable? Iso deixo ao marxe da valoración de cada un. Dende o punto de vista profesional, baixo o meu punto de vista, non había elementos que permitisen que se dictase unha sentencia dese calado que afectase a este señor. A sentencia, para baixo o meu punto de vista, debería ser unha absolución sen dúbida ninguna. Inicialmente a Carmen aplicouselle un protocolo por especial perigosidade de risco de suicidios. Eu xa levo tempo sin estar en contacto con Carmen, pero as noticias que tiven era que estaba bastante ben integrada na prisión, participando en actividades dentro da situación de privación de liberdade, que se adaptou relativamente ben a esta situación. Primeiro morreu o irmán de Carmen na residencia e despois morría a súa nai, que están enterrados en Barcia, no panteón familiar, igual que está Sonia, e que está enterrado tamén o traballador da familia.
Un pobo pequeno, coñeces a xente, coñecía o matrimonio, coñecía a filla, e, claro, e quedache marcado. Non contas con que poida suceder eso. Sí, tratar de entender e tal, pero non, desistín porque non. Eso non o entendo. Eu podo entender o que vin, pero non entendes o porqué. É unha filla. Entón, iso non é o que non entendo. O porqué de facer iso. O móvil, a mí non me entra na cabeza que un pai mate a súa filla. Entonces, que móvil podes encontrar aí? Quizás empezar de cero porque tiñan algunha idea na cabeza de que era o mellor para todos, non sei, para mí incomprensible, o sea, non... O móvil, non encontro ningún móvil. Unha das intervencións en 20 anos que levo no servicio que jamais se me olvidará. E pasaron días, incluso meses, e quedas con eso por como sucedeu todo, e queda cheio, verdad. Dicía eu que tiñamos un crime para arrancar a tempada canto menos complexo, por así decirlo. A proba documental que acabamos de ver, a casa dos Mouriño e todo o que ali aconteceu no espazo dunhas horas. Este é a nosa primeira mesa de análisis. Jorge Sobral, catedrático, benvido, boa noite. Boa noite. Que pasa pola mente dun asesino, Jorge? Bueno, probablemente pola mente de cada asesino pasan cousas distintas, o cual non quere decir que non se poda facer algún tipo de agrupación que lle dé sentido a certas categorías. Pero para comprender o comportamento de calquera asesino hai que seguir a mesma metodoloxía que para comprender o comportamento de calquera. Saber que a motiva, cual é a finalidade, que inspira, cal é a motivación, cal é a expectativa do que pensa conseguir con ese comportamento, en que medida ten control ou non ten control, en que medida son comportamentos autónomos, espontáneos ou determinados polo contexto, etcétera, etcétera, etcétera. É dicir, o asesino é unha persona que se comporta violentamente, pero que non é un marciano. As reglas que determinan o seu comportamento siguen patróns relativamente comuns para explicar o comportamento das persoas. Podemos explicar o amor ou podemos explicar o odio. No caso dos asasinos, moitas veces temos que explicar, desgraciadamente, máis o odio que o amor, pero as categorías de análise deben ser as mismas. A ciencia. E xunto a Jorge Sobral, hoxe, na nosa mesa, Berta Rodríguez, médica forense do Imelga. Berta, benvida, grazas por estar connosco. Hola, boas noites. Están connosco tamén Luis García Mañá, comisario honorario, foi xefe superior da Policía de Galicia. Luis, benvido. Hola, pois, boa noite, e grazas por estar connosco. Luis Alamancos, criminólogo, detective privado. Hola, Luis, benvido. Luis, na experiencia profesional, eu non sei se crimes como este, o que acabamos de ver o de Lalín, son máis ou menos habituais, supoño que pouco habituais, cando falamos tamén da mentalidade dos criminais, como se pode interpretar o que ali aconteceu. Efectivamente, non é moi común que se dean este tipo de sucesos, pero sí acontecen de cando en vez. Acontecen de cando en vez porque a mente humana, o ser humano, é capaz de moitas cousas que a priori non o aparenta. De calquer xeito, teño que decir que en Galicia, históricamente, temos casos de impacto, desde a Idade Media aos nosos tempos. Seguro que podemos recordar máis de un ao longo desta noite. Luis, unha familia aparentemente normal, un empresario de certo relieve, e todo o que ali acontece, con 4 persoas dentro da vivenda. Como interpretamos, dende o punto de vista da criminalidade, un caso como este?
A criminoloxía é unha ciencia multidisciplinar, ¿no? Precisamente por casos como estos, ¿no? que hai que analizarlos desde un punto de vista psicolóxico, pero tamén desde un punto de vista sociolóxico, tamén ver un pouco as circunstancias nas que estaba inmersa esta familia, ¿no? Nun principio, pois falábase tamén das débedas, ¿no? que asfixiaron a familia, e despois tamén un componente que pareceme moi interesante, ¿no? O componente do lume, ou seja, de que se plante lume a vivenda e que eles estén metidos na fosa séptica, ¿no? Realmente, isto creo que podríamos analizarlo desde un punto de vista psicolóxico e poder dar tamén moitas claves deste asunto, ¿no? Agora profundizamos. Berta, un traumatismo na filla, o lume, para intentar, di a Garda Civil, din os investigadores que a casa estoupara, empezaron bombonas de butano, que pasa que dende o descoñecemento absoluto de como eso funciona, pero a idea era reventar a casa con parte da familia dentro. É curioso, por un lado, o que diste de a utilización do lume para, quizá, o mecanismo da destrucción, ás veces, do lume é moi violento de por sí, porque significa un pouco a destrucción, desaparición do rastro, non só dos cadáveres que pudieran haber, sino de toda a historia familiar. Lévame todo conmigo, ¿no? Pero, por outro lado, tamén é unha maneira de asegurarse que se produzca o falecimento de todos os que residen nese lugar. E por mecanismos distintos. Contase sempre con a inhalación do humo, que sería unha forma máis agradable de morrer. E despois tamén, moito máis importante tamén, para a reconstrucción deste puzzle, sería a exploración psicopatolóxica das dos persoas que quedaron con vida e que a priorísticamente parece que estaban relacionados con a intencionalidade de matar, que é o inductor, que é inducido, de quen parteu a idea, quen volverse atrás. Jorge. Ocurren dous fenómenos moi interesantes misturados entre eles. O desenvolvimento dunha foliade, dunha locura compartida. Ambos chegan ao terrible acordo de que para resolver este problema hai que acabar con todo, como ben acaba de decir a doctora Berta Rodríguez, o síndrome de final de camiño acabouse. E ademais, queimámolo todo para que isto quede simbolizado e claro. A vida xa non ten sentido, que a expresión de 10 sobre 10 nas escalas de depresión e mesmo de suicidio. Probablemente por iso se especulou moito coa posibilidade de que esta parella pretendía suicidarse para rematar o círculo tirándose a fosa séptica, etc. Por algún motivo que descoñezo, este último paso non ocurriu, pero é un caso moi típico de cando pos todos os ovos na mesma cesta. A miña identidade, o meu sentido da existencia, e a miña empresa, e o meu estatus social diante dos parroquianos. E se iso se derrumba, o cesto queda vacío. Sí, realmente hasta é algo simbólico, ¿no? O tema do edificio en llamas, ¿no? E que ao final, pois, eso derrúmbase, ¿no? Ela o que dixo na prensa, as declaracións que recolleron a prensa, é que volverase tola, ¿no? O sea, realmente eu creo que sí que estamos ante un problema mental, non? E, bueno, ao final estamos falando tamén de eso, de xente, sí, que ten un percorrido, ten un sentido tamén da vergonia, no? De sentido de que, ao final, as débedas acaban asfixiándoos e, en un momento dado, deciden romper con todo, no? O que pasa que eso de, Luis, o de volverme tola, ¿no? Temos 15 casos criminais por diante, creo que é un recurso bastante habitual, o de... Bueno, é certo que hai un trastorno que pode habelo, efectivamente, ou pode ser simplemente unha forma de fuxir ante as declaracións que hai que facer tanto ante a policía como a sede xudicial. Eu o que penso é que en toda mente criminal hai fenómenos adaptativos. Tanto que moitas veces, cando os medios de comunicación
van a preguntar aos veciños, dicen, non, pero si parecía moi boa persoa, pero fixo tal cousa. E saben perfectamente, é consciente, de que está facendo algo que non debe, que vai contra as normas e os usos sociais. Pues estou de acordo contigo. De feito, nestos programas vamos a falar de perfiles psicopáticos, de xente que ten trastornos antisociais da personalidade. Non obstante, eu sí que discrepo que non creo que sexa o perfil deste tipo de xente en concreto, o sea, pola súa trayectoria, e como remata o tema, non me dá que sexa xente que teña unha psicopatía, o sea, a frialdade propia dun psicópata e como actúa un psicópata, Pero, bueno, neste caso non me dá, Eu creo que o tema aí no medio rural, mellor no medio urbano, xa todo isto dilúese moitísimo máis, pero no medio rural onde se coñecen todos, algúns núcleos de población, a vergoña asociada ás débedas, a unha ruína familiar, ao final pode pasar o que estaba falando antes de que hai un edificio aí construído e o edificio derrúmbase totalmente. E que ata aí, cando facíamos as entrevistas, cando estudiábamos este caso pormenorizadamente, claro, hai unha posibilidade que é imposible, porque os feitos transcurren de xeito sucesivo, pero o certo que a nena morre a primeira, eso é así, e morre dun xeito diferente o que logo sucede na casa. Ela a matan cunha maza dormindo, de feito a súa habitación, como víamos no documental, apenas quedou tocada polo lume, pero logo as outras 3 persoas tratan de acabar con elas mediante os gases e o lume. A miña pregunta tamén é por que primeiro a filla, por que diferentes maneiras de buscar a morte, e incluso se o segundo puido ser consecuencia do primeiro. É dicir, se quemar a casa e tratar de acabar con todo, pudo ser tamén un xeito de tapar o que aconteceu primeiro, que foi o asasinato da filla. Aquí parece que, en un principio, a autoinculpación recae na nai, na muller, que parece ser que estaba baixo o tratamento de un cadro depresivo. Pero ela asume a morte da filla, pero non o incendio. O incendio acaba asumindo na parte final do suizo, pero inicialmente ela non asume o de quemar a casa de seu, sí o de matar coa maza a filla. Bueno, eu penso, como decíamos antes, que en canto a diferente forma de realizar de provocar a morte da filla é por ser unha persoa especial, no sentido de que, por un lado, por a súa xuventude podía revolverse ou escapar da acción do lume, mentras que as outras persoas, por a edad e discapacidade, esta muller presupoñía menor capacidade defensiva, e, por outro lado, tamén se asegura unha morte máis rápida. Se partimos do cuadro depresivo, unido a motivación externas, como pode ser as carencias económicas, os problemas no negocio, unha posibilidade de estudio sería mirar se pode ser, con relación á muller, un suicidio amplificado, unha vez que se me destrue todo a miña vida, as meus posesións, o sentido do meu propio ser, o poder meu, a definición de mí mesma, levo todo conmigo. O que habría que ver aquí é o que xoga aquí o varón. Será cómplice secundario ou foi, en certo modo, un inductor. E despois sí que é frecuente que, ao final do proceso concreto de levar a cabo o acto delictivo, hai fases en las que no último episodio pódense volver atrás por medo. Por medo e porque xa se liberou parte da carga negativa que se levaba encima. Entonces, asómase un pouquiño de un cambio de
de posición, unha pequena apertura de conciencia. Antes o catedrático falou do folío un trastorno compartido, non? Estaba lembrando ahora, por exemplo, o famoso caso da endemoniada da Almansa tamén, non? Que foi un trastorno compartido. Non sei neste caso se poderíamos aplicar o tema do trastorno compartido, non? Ahora para ver un pouco pois a responsabilidade dos dous. Pois, a ver, sin entrar en maiores precisións diagnósticas, non sei exactamente ata que punto cumple os criterios diagnósticos dunha psicosis compartida, dunha folia de... Agora, que algún dos dous tuvo que ter un papel inductor máis forte, isto é evidente que o outro entrou nun papel de seguir o delirio que se estaba desenvolvendo no inductor e se sumou a él dunha maneira a crítica, etc. Isto parece bastante evidente. Neste caso, o paso do suicidio, pois non se deu. Como di o noso comisario, probablemente por medo, porque evoluiu a súa percepción. A fin de contas, suicidarse tampouco é tan fácil. Hai que telo moi claro e superar ese último momento. O bordillo da fosa de xurro. Claro, bueno, e ademais suicidarse nunha fosa séptica, non? Podíamos facer chistes macabros sobre eso, que non é o caso, non? Entón, medo, pois posiblemente. Desde logo, psicópatas fríos, calculadores, antiempáticos, planificadores, non. Pero, en principio, os psicópatas dos que se falarán nestes programas, moitos, supoño, unha das cousas que lles caracteriza especificamente é non ter medo, precisamente, pero non ter medo desde os 3 anos de idade. Ser absolutamente incapaces de ter reaccións emocionais normalizada ante amenazas estresantes, cousa que eles, pola razón que sexa, cada vez sabemos máis, pero ainda non o temos claro de todo, pois non teñen esas reaccións. Probablemente a determinación de matar, a determinación de levar adiante unha acción criminal contundente, probablemente se dá neses primeiros momentos. O que pasa é que, neste caso particular, pasaron 7 horas hasta que os atoparon. E non se produciron os feitos, probablemente, que estaba previsto que se iban producir, o estoupido, a explosión. Entón, o non producirse, pasar 7 horas, eso dá tempo a enfriar, a pensar, a ter medo. Pero a ter medo de que? A ter medo do que ven, do que vai a vir, do que ven despois, incluso a recapacitar sobre o que se fixo. O certo é que este tema, este crime en particular, é moi contundente. Eu vin outros tan duros, tan violentos como este ao longo da miña vida profesional, e vexo que o proceso non é exactamente homologable, e efectivamente, como dicías ti, non é igual o que pasa no medio rural que, por exemplo, nun medio urbano. Normalmente hai unha certa distinción, pero o ser humano é capaz absolutamente de todo. Non parecíamos clásicos psicópatas porque, bueno, é verdad que estamos falando de xente que sí, que tiña medo, o que comentabas, ¿no? De que pasaba máis horas, ¿no? É verdad que tiña medo. O perfil dun psicópata caracterízase precisamente por todo o contrario, ¿no? É xente realmente moi fría. Estamos falando, da igual que sexan psicópatas enterrados ou que demo paso a asesinos, ¿no? Pero é xente moi fría, é xente hiperlóxica, é xente normalmente organizada. Cando estamos falando de psicokillers desorganizados, tamén teñen un componente, na maioría das veces, psicótico tamén, ¿no? Entón, pois, ao final, a escena é máis caótica, ¿no? Pero neste caso, pois, non parece que sexa, ¿no? E pareceme unha cousa moi interesante o que dixeches antes dos 3 anos, ¿no? Porque creo que a prevención nestos casos, nos casos da psicopatía, é moi importante, non? A mellor a detención temprana dos psicópatas desde un punto de vista criminolóxico podría axudar moitísimo a sociedade, non? Sin duda. Si puderamos ter, que está por ver, porque até agora non temos feito
moitos avances significativos nese campo. Se puderamos ter algunha esperanza de que a psicopatía fora reversible, a capacidade empática fora aumentando, se tuviéramos algunha esperanza de que eso fora reversible, a acción teria que empezar desde moi pequeniños. Algunhas experiencias hai nese sentido que inducen algunha esperanza, pero non lle quero mentir aos espectadores. Ainda teño leído fai uns días un metaanálise recente sobre eficacia de técnicas para reducción de problemas temperamentales psicopáticos. E os resultados son bastante deprimentes. Mesmo moitos psiquiatras e psicólogos néganse a tratar a aqueles que xa teñen o diagnóstico feito de psicopatía porque non saberían xa nin por onde empezar, dado que a información sobre a cual tes que facer o teu diagnóstico pode vir absolutamente manipulada, terxiversada, afectados por un sesgo de mentira patolóxica, etc. En calquer caso, a min pareceme ben que falemos de psicópatas, si queremos, pero eu estou absolutamente de acordo con Luís de que este perfil do crimen de Lalín non teñen nada que ver con un perfil do psicópata criminal. Imos quedar en Galicia con algúns dos datos de como se mata, de con que se mata, de quen mata na nosa terra, en Galicia. Vivimos na cuarta comunidade máis segura do país, por detrás de Extremadura, A Rioxa e Asturias. Pero a pesar diso, cada ano cométense cerca dunha vintena de asasinatos. En 2019 cometéronse 17 asasinatos ou homicidios dolosos en Galicia, o dobre dos cometidos en 2018. Pero como se producen este tipo de asasinatos? A maior parte dos asasinatos en España prodúcense nas relacións interpersoais. Son as pelexas ou as liortas, a violencia de xénero e o resto dos actos de violencia doméstica ou familiar as máis comúns. Pola contra, son pouco frecuentes os homicidios relacionados con actividades criminais, prostitución ou bandas. Simplificando, na maioría dos casos, asasino e vítima mantiñan algún tipo de relación. Se pensamos en asasinatos cometidos en Galicia, é fácil que nos veña á mente algún producido por disputas entre veciños no rural. Problemas de lindes, de negocios gandeiros, de montes comunais, pero é nas zonas con maior densidade de poboación onde se cometen máis asasinatos. En concreto, prodúcense prácticamente o dobre de homicidios nas cidades que no rural. Así mesmo, temos que destacar que aproximadamente o 90% dos asasinatos cométenos os homes, mentres que tan só un 10% son levados a cabo por mulleres, dato que se repite a nivel mundial. E se falamos do momento elixido para cometelos, é durante a noite e a madrugada cando teñen lugar o 60% deles. Con todos estes datos, cabe preguntarse: somos unha comunidade na que se cometen moitos asasinatos? Existe algún tipo de asasinato que se dea máis en Galicia? Bueno, a primeira das preguntas, creo que podemos estar todos de acordo en que non somos unha comunidade onde xa moitos asasinatos, aínda que un xa é moito, por así decirlo. E a segunda, eu xa non así respostar. Hai algún tipo de perfil, cando falamos de Galicia, hai algún tipo de crime que se dea por enriba dos demais. Temos algunha particularidade xeográfica dentro de que, como viamos, somos bastante homologables ao resto do Estado, incluso da criminoloxía mundial, pero como galegos temos algo de particular. Bueno, vexo que miran pa min. Bueno, eu falarei da miña experiencia. Efectivamente, nunha boa parte deles o móvil ten que ver co interese económico. Pero non é exclusivo de Galicia, para nada, é común. E tamén a irascibilidade que ao millor ten que ver tamén con algún rasgo patolóxico do actor, do delincuente, do matador, do homicida, en fin. O certo é que pode haber rasgos, pode haber razóns que leven a determinar un móvil bastante frecuente
pero non é exclusivo, non é único. Temos un que, de feito, dará para un capítulo, tamén na mente do asesino, que non sei se máis particular de nós, por ser como somos, así decilo, que son os crimes que se cometen polos lindes, polas liortas das terras. Aquí temos máis lindes, Galicia e Asturias, non? Que o resto do Estado español. Aquí son máis comuns, por así decirlo, ese tipo de crimes, porque moviches un marco, porque tocaches o monte comunal, que o mellor non sei se no resto de España pois non se dan do mesmo xeito. Non o sei, por poñer a mellor algunha tipoloxía que podamos ter aquí de algún xeito máis elevado que no resto do país, non sei. Bueno, quizáis teña que ver ca estrutura social da terra, pero tamén ten que ver probablemente con outras razóns, pero a estrutura social da terra marca. Entonces, as friccións, o choque, pois pódese dar neste caso con certa frecuencia. En outros lugares de España as parcelas son maiores, os límites, os lindeiros non son tan comuns como aquí, que poden lindar con 20 en 20 metros cuadrados, porque na nosa terra hai cousas que non se poden tocar, que o que che deixaron os teus pais, o tema do cementerio, da sepultura. Sepultura tamén é outra cousa que non toques, non a toques. Os meus mortos, os meus difuntiños, teñen unha consideración especial. Por lo tanto, a terra e a morte teñen moito que ver ca nosa antropoloxía, con o noso concepto. Eu estou seguro de que eso influye moitísimo. A ver, probablemente a comparación habría que facela. Crímenes no rural, en Galicia, nun rural minifundista, a que crímenes se parecen? Pois a outros crímenes rurales minifundistas de outros sitios con certo parecido. Non se parecen en nada á criminalidade de Ponte Vallecas, por exemplo. Por que? Porque responden a criterios de estructura da propiedade da terra, e sobre todo isto último, toda a simbolización psicolóxica desa propiedade e o apego a esa propiedade. Non en vano os comunistas clásicos, Lenin e compañía, sempre que querían facer unha revolución, decían, xa topamos cos campesiños. Os campesinos son retardatarios, son unha forza coa que non podemos loitar, porque o seu apego á propiedade, inda que mesmo isto os volva pobres, impiden eles calquer potencial revolucionario. Bueno, entón, o campesinado parécese, os minifundistas parécense. En Galicia, a antropoloxía cultural de que falaba Luís lle dá un toque de distinción. Pois probablemente sí, e todo o que ten que ver ademais co oculto a morte, ese sentido de pervivencia misturado co terreno, etcétera, non? Eu sei que hai antropólogos que teñen moi traballado este campo. Teremos un capítulo vais dedicado por un crimen acontecido en Santoalla do Monte, nunha parroquia ou nun concello da montaña de Ourense. Luís, non sei se temos tipoloxía, non? Sí, estou criminal galega. Estou totalmente de acordo. A mellor o factor diferenciador pode ser ese, non? Pero, bueno, tamén ao mellor é o factor diferenciador de outras zonas tamén similares no medio rural en moitas partes de España, non? Aquí, afortunadamente, non temos unha implementación do crime organizado, quero decir que, bueno, Galicia, pois, nese sentido, podemos estar bastante tranquilos, non? Co cual, pois, non están de maneira permanente mafias que teñen unha maneira de actuar que sí que aumenta tamén a criminalidade, e despois, bueno, pois eso, son ciudades pois pequenas, así que aquí a cidade máis grande pois ten 300.000 habitantes, e bueno, pois afortunadamente estamos numas tasas de criminalidade moi baixa, aparte da labor eficaz das forzas e corpos de seguridade do Estado, na labor preventiva, evidentemente, que é fundamental. Despois, outro
Outro elemento, hilando co fío anterior, pero que non me resisto a decir agora, outro elemento que non temos con relación a outros países. Estou pensando, por exemplo, en Estados Unidos, que a día de hoxe estaba actuando 50 asesinos seriais, pois aquí non temos ese fenómeno dos serial killers. É verdad que non todos os psicópatas son asesinos, pero sí que todos os asesinos seriales son psicópatas. Entón, bueno, afortunadamente aquí non temos esos casos que sí que son máis frecuentes en países como Norteamérica. Bueno, quizás simplemente por engadir que estando de acordo na idea de o curruncho da terra que hai que defender, certamente quizá hai un cambio de tendencia, dado que os tempos van cambiando, é pouca xente que dase con leiras, polo menos que podamos heredar esa... Non, que podamos heredar, quer decir, a mentalidade e o uso da terra está cambiando moitísimo e o desapego dela tamén. Puntos que controláronse mellor o que comenzaban na zona das Rías Baixas de Vilagarcía, que empezouse nuns anos donde o tráfico de estupefacientes era como máis notorio ou empezaban a vir contactos con xente de fora en canto a que o tráfico, e si que hubo algún axuste de contas máis un tipo sicario. Non obstante, aquí, neste área na que nos encontramos, sí que pode haber liortas entre pequenos traficantes, traficante consumidor, consumo pero tráfico a baixa escala, que sí que producen a morte dun deles, por pequenas cuantías, por pequenas cantidades. Hai varios que ocurriron, polo menos a área de influencia do Instituto da área de A Coruña, ou máis. Os tempos van cambiando. Imos ter capítulo de sicarios, imos ter capítulo de axusta de contas por drogas, xa que introducías, bueno, algunhas das variantes, non? Aquí sí que o feito cultural, ou de costumes sociais, sí que empezas a notar cando é de fora o que delinque aquí, porque está aquí asentado. Ben vinculado ás drogas, á prostitución, á trata de persoas, hai un incremento da violencia en canto ao método de consumar o feito do asasinato. Estamos nesta primeira edición de Na mente do asesino, compartindo, ademais, moi gustosamente o seu noso tempo con Jorge Sobral, con Luis García Mañá, con Luis Salamancos e con Berta Rodríguez. Decía que algúns deses casos verémolos durante estas vindeiras semanas. Falaba desde os perfis psicopáticos, aí tamén quero profundizar un pouco. Decía Luis que hai casos tamén que ao longo da súa trayectoria o marcaron de algún xeito aquí en Galicia. Algúns deles nos esperan nos vindeiros días. Bueno, casos que nos agardan e que iremos analizando tamén en vindeiras semanas. Cando decías, Luis, algúns crimes que marcaron a trayectoria, e cando falamos de Galicia, non sei se hai algunha particularidade, se hai algo ou algún que un a día de hoxe siga recordando por algo en particular. Sí, por suposto que teño na memoria algún caso tremendo, podo falar del, pero quero decir que en Galicia ao longo da historia deronse casos dese tipo. Porque Galicia non está illada do mundo. Galicia é unha parte do mundo. Entón, tócalle a súa cuota parte de cando en vez pois pasan cousas como esta. Estou vendo pois que, por exemplo, no século XVI, a principios, un neto de Pedro Madruga manda matar a súa nai e descuartiza completamente. O caso do Marqués de Valladares, do cuarto Marqués de Valladares, no século XVIII, que aparece morto e imputan a muller, a 2 fillos e aos caseiros, que parece ser que puderon ser os executores estes últimos, da morte.
o caso de Manuel Blanco Romasanta, o home do Unto. Do que falaremos tamén nunha das edicións de Na mente do asesino. Un dos casos de máis sona de Galicia, en fin, e tantos como podía citar. Pero entre os que máis me impactaron foi un que ocorreu no ano 92 en Vigo, dunha neniña de 7 meses que desenterrei, en certa maneira eu, pois parece ser que se moveu cando a meteron ali os seus pais, precisamente os seus pais, dous rapaces novos que foron condenados por eso e tal. No ano 92. A enterraron viva? Intentaron matala antes afogándoa, pero non remataron, Seica se removeu cando estaba ali. Por exemplo, podo citar ese, pero podía citar algún máis. Teremos, ademais, un capítulo dedicado Na mente do asesino a parricidas, a filicidas, por así decirlo. Jorge, cando falamos de psicópatas, como se determina quen é un psicópata? Eu respondoche encantado a eso inmediatamente, pero gustaríame tranquilizar un pouco aos que nos escoitan. Eu, hoxe pola mañán, molesteme un poquinho en estudiar estadísticas de criminalidade de Europa, España, Galicia. E, bueno, creo que casi todo o mundo sabe que España é un dos países europeos con menor criminalidade. E Galicia é unha das rexións a terceira comunidade de España que menos criminalidade ten. O cual non quita para que sea certo o que di Luís. Hai casos espectaculares, pero que non nos poden levar a cometer a falacia esta de o sesgo de tomar a parte polo todo, non? En todas partes hai cousas horribles, pero Galicia ten o privilexio de ser unha zona moi segura. Tamén porque a policía fai moi ben o seu traballo habitualmente, non? Me preguntabas cuáles son as diferencias entre... Como falabades de psicópatas antes, non? Pode preguntarse o noso espectador como se determina quen é un psicópata, como se diagnostica quen é un psicópata. Decías dende os 3 anos xa, pode saberse, claro, falamos dun neno moi pequeno, ainda con 3 anos, que alguén é un psicópata ou un posible psicópata. Sobre ese tema mesmo se poden dar cursos de doutoramento e non che chegan as horas. Claro. Pero, basicamente, hai algo no que todos poden estar de acordo, que é que o corazón, o core, o núcleo da psicopatía é o desinterés radical polos afectos, polos bens, polas propiedades, pola vida dos demais. Pero a partir de aí, os tecnicismos son infinitos. E mesmo hai xente que plantexa modelos de psicopatía tan conductistas que xa nin siquiera avalían as emocións, simplemente avalían conductas. E iso é outra cousa. Que complexo, todo. Eu quería añadir a isto, non, o tema das estadísticas tamén, non, para quedarnos un pouco máis tranquilos ou non, non? O sea, calculase que un 10% da población que ten algún tipo de psicopatía, non? Afortunadamente, solo chega a dar o paso ao crime un porcentaxe moito máis pequeno, non? Dun 2% aproximadamente, non? E despois hai unha cousa que é o que estabas comentando ti, que pareceme fundamental, non? O sea, un psicópata é un imbécil emocional, non? Estamos falando de que hai un certo mito sobre a intelixencia dos psicópatas, non? É verdad que hai asesinos en serie que foron sumamente intelixentes, como o caso de Ted Bundy, por exemplo, non? E incluso hai casos, antes que estábamos falando que ningún crimen se repite, bueno, hai incluso certo tipo de xente pois que fai copias de crímenes, non? O famoso fenómeno do copycat, non? De intentar imitar a outros asesinos en serie, non? Pero o tema de que un psicópata é un imbécil emocional é o seu telón de Aquiles, non? É o seu telón de Aquiles porque o psicópata, a non sentir emocións, vese obligado a finxir emocións, non? Entón, cando hai un feedback, cando hai unha retroalimentación, o psicópata empeza a pasalo realmente mal, non? Eu o digo moitísimas veces, non? Si queres saber se estás diante dun psicópata, míralle os ollos, non?
Por qué? Porque os ollos do psicópata nunca sonríen, non? O sea, ten unha mirada camaleónica, unha mirada absolutamente fría, non? Entón, claro, dase ao millor na distancia, non o podes apreciar tanto, pero despois as microexpresións faciais, cando faz unha ampliación de xente que ten algún tipo de psicopatía, ves realmente o contraste tremendo entre esa mirada fría e o sorriso que parece que intenta esbozar, non? Sumamente rompedor, ¿no? Dos datos moi interesantes. Primeiro, non todos os psicópatas son asesinos. Ás veces, socialmente, hilamos, cando falamos de psicópata, que xa é un criminal, que é un asesino, pero a maioría dos psicópatas non matan a ninguén. A inmensa maioría. A inmensa maioría dos psicópatas non matan a ninguén. A pronta posibilidade de detección de alguén que é un psicópata. Logo falaba Luís da inteligencia ou non emocional, incluso da mirada, de que se pode interpretar ou detectar a través do comportamento a personalidade psicopática. O que pasa é que o testigo, a testemunha, digamos máis ben as persoas cas que se trata de contactar para saber que pasou, sempre é a posteriori, non é a priori. É dicir, normalmente o psicópata mimetízase, adáptase, aínda que teña rasgos, unha autoestima increíble, unha serie de rasgos. Teñen unha autoestima alta, entendo, non? Sí, sí, moi tal, mentiroso, patolóxico, etcétera, etcétera. Pero, como digo, non sempre actúa da mesma maneira. É máis, son camaleónicos. Antes, exactamente. Pero antes falábase do que podían chegar a facer. Bueno, pois en positivo tamén poden chegar a facer cousas. De feito, eu creo que o heroísmo, os heróis, moitas veces son persoas que ao mellor non lle teñen apego á vida. De feito, persoas que están catalogadas xurídicamente como delincuentes son quen de facer, ao mellor, o que non fai outra persoa que ten por obriga facer un determinado acto. Poño un exemplo. Nun incendio, ao mellor a policía, os policías, pois non entran nun espacio determinado polo risco físico que corren, e, sin embargo, vir pois unha persoa determinada allea, ao mellor acabou de sair da cadea e poder entrar e salvar ao mellor a alguén que está dentro. Por lo tanto, hai aspectos moi diversos e non podería, por lo menos desta miña experiencia, penso que non hai dous psicópatas exactamente iguais. Poden compartir unha serie de rasgos, pero a súa conduta social pode variar en función dos estímulos externos, dos estímulos de fora. Jorge, que hai indicios xa dende moi pequenos que poden levar a detectar unha personalidade psicopática, pero, sin embargo, non hai un tratamento, por así decirlo, unha forma de revertir ese rasgo de personalidade, polo menos que dé resultado sempre. Non hai un tratamento único, universal, coñecido, sistemático, que longitudinalmente mostre eficacia, que mostre eficacia ademais transcultural. Eso non hai. Hai experiencias, pequenas experiencias que amosan que algo se pode facer. María Garay Gordivil, unha colega miña na Universidade do País Vasco, colle rapaces e a través de xogos, actividades, etc., incrementa en algo a capacidade empática deses rapaces, pero non ten unha variña máxica. Eu non quería que se nos pasara, vou intentar ser moi breve, porque isto que di Luís é certo, hai persoas que non teñen por que ser boas persoas, que poden ser mesmo heróis, no exército, nas guerras, na policía, nos bombeiros, etc. Agora, si alguén se arrisca polo ben da comunidade para salvar a outros, será un sensation seeker, un impulsivo héroe descontrolado,
será un tomador de riscos pseudopatolóxico, pero non será un psicópata. Porque ten un componente altruista. Claro, porque o psicópata incorpora na súa propia definición a malevolencia, querer o mal, ser mezquino, ser miserable. É terrible porque parece que estou a falar religiosamente, e non é a miña intención, pero o psicópata de verdad é eso. Falando en términos populares, a xente expresa con un taco moi común que non vou a reproducir. Vou quedar co que a maioría dos psicópatas non acaban sendo asesinos e que entendo que a maioría dos asesinos tampouco son psicópatas. No, por suposto. Entón, como interpretamos a mente deses asesinos que non teñen ningún tipo de psicopatía? Outra pregunta que daría para moita reflexión. E habemos a volta das Ollados ao espanto, porque hoxe abrimos temporada e hoxe tamén abrimos esta pequeniña ventá ao cine, ás series. O mundo da criminoloxía deixou infinidade de guións, infinidade de películas e sigue deixando no día de hoxe. E por iso lle pedimos a Miguel Anxo Fernández que cada semana, en función do tema que traíamos a esta mesa, pois busque coa súa pequena lupa aquelas recomendacións na Filmoteca que crea que podan pagar a pena. Ollados ao espanto, aquí estrenamos Miguel Anxo Fernández. Hoxe pedímoslle que buscara, porque estamos no comezo, crimes criminais vinculados a Galicia. Aínda que a globalidade do xénero criminal soe camiñar polos sendeiros do tópico, moitas veces recórrese a sociedades pequenas, de trazos diferenciados, como é o caso da galega, non? Pero, curiosamente, o audiovisual galego apenas toca a temática criminal con un detalle, digamos, característico de outras cinematografías. Pero, aínda así, temos algún caso singular que creo que merece salientarse. Por exemplo, o filme Retornos. Hola, Xosé. A ópera prima de Luís Avilés, con Xavier Esteve de protagonista, tamén está Pico. El é un emigrante retornado que ven a súa vila despois do falecemento do seu pai, deixouna por un caso traumático anos atrás. En este momento, cando el chega, ademais morre atropelada unha prostituta. De esta maneira, de alguna forma, traza o guión xa unha serie de balizas nas que vai a trazar un microcosmos do que é esta vila. Xa non só o tema da explotación, evidentemente, dos inmigrantes, neste caso das prostitutas, sino tamén os intereses creados alrededor de negocios turbios, problemas de herdanza, relacións familiares, enemizades, é dicir, todo un microcosmos que queda moi ben trazado na película. Hai outro aspecto tamén da Galicia criminal que merece destacarse, é o contrabando. Curando aí! Vamos! Históricamente, Galicia, xa na época da posguerra, o extraperlo, non? Que tiña un pouco un matiz de supervivencia. Vega es buena persona, pero es un contrabandista. Cualquier día lo lleva preso la Guardia Civil. ¿Tú qué quieres? ¿Acabar así? Di, ¿quieres acabar en prisión? Despois veo nos finais dos anos 60, principios dos 70, o tabaco. O contrabando de tabaco, un delito fiscal. Non tiña outro problema. O que ocorre é que ese contrabando, de alguna forma, evoluciona ao narcotráfico. Xa dá un salto cualitativo, pasa a ser criminal. E criminal, eso implica tamén, por suposto, destrucción e morte. Non só nos consumidores, senón tamén nos propios traficantes. Hai unha película que Entre Bateas que traza moi ben esta problemática nas Rías Baixas. Aquí se fala non só dos que manexan o cotarro, os fíos do narcotráfico, senón tamén das vítimas. É, nese sentido, un filme pioneiro. E, finalmente, hai outro tema que é moi galego, non? Que é o dos lumes. Os lumes, tradicionalmente, en Galicia, cando o campo estaba aproveitado, producíanse por accidente ou por circunstancias naturais. Pero, sobre todo, nestas últimas décadas, xa está tipificado como delito. Xa é un acto criminal, de terrorismo puro. Amador Coro. ¿Este es el pirómano? Sí, es este. Hai unha película de Oliver Lasse, O que arde, que reflicte moi ben esta problemática.
Temos un convito que sale xa da prisión, regresa á aldea a vivir coa súa nai, é un home raro, un home pouco comunicativo, e nesto produce un lume. E este lume vai levantar e vai despertar as baixas paixóns desta aldea contra este individuo, o que acusan de ser o provocador do lume. Eu estou ben contenta de que estés na casa. En fin, trátase de 3 filmes que recollen moi ben unha perspectiva criminal na sociedade galega. Miguel Ángel Fernández, cine, series, esta ventá, estas olladas ao espanto que aquí abrimos, estamos xa contra reloxo, pero preguntaba antes por esa serie de asasinos, esa serie de criminais que non cumplen o factor de psicópatas. Que sabemos deles e incluso se é posible de algún xeito establecer perfis cando falamos desa tipoloxía de asesinos? Bueno, moi brevemente, volvendo a unha idea da que xa falamos antes, a xente, sin necesidade ninguna de ser psicópata, nin ter ninguna outra psicopatoloxía, polo menos florida, mata por amor, mata por la pérdida da persoa amada, a xente mata por celos. Detrás da violencia de xénero casi sempre hai problemas de delirios celotípicos, por o sentimento de propiedade dos varóns sobre as mulleres. A xente mata por cartos, a xente mata por poder, a xente mata polas 3 básicas cousas que lle interesaron sempre a humanidade: sexo, dinero e poder. Xa sei que é un pouco simplificado porque logo hai moitas categorías que mezclan as 3 cousas. Pero, efectivamente, porque todos os rapaces no bachillerato teñen que estudiar a Marx, a Freud, a Leibniz. Bueno, porque tocaron 3 pezas claves da naturaleza humana que, como ben decía Luís ao principio, sin que lle pase nada especialmente raro, somos capaces de cousas tremendas. Tamén é certo que somos capaces dos maiores actos de amor, de altruismo e de entrega. Por iso vivimos nunha filosofía, en unha tradición xudeo-cristiana moi dualista, sabes? O ben, o mal. A min ese clic, por así decirlo, me mantén fascinado entre aspas, claro. O clic que ten que facer alguén presuntamente normal para, en calquera desas circunstancias que comentas, Jorge, dar o paso de asasinar ou matar a outra persoa, que non é un paso tampouco calquera, por así decirlo. Ten que haber unha semente. Non todo o mundo nas mesmas circunstancias reacciona igual. Precisamente unha das cousas... Pero todo o mundo é capaz de matar nunhas circunstancias concretas? Bueno, non, tampouco. Hai xente que non mataría nunca, probablemente. Probablemente nunca. Mesmo morrerían antes, pero son pouquiños. O que está estudiando ahora todas as neurociencias, a psicología, etc., ten que ver con cuáles son eses procesos desinhibitorios que, en certas circunstancias, fan que os celos, nun caso, determinen violencia, en outros casos non, por poñer solo un exemplo. Berta. Repasemos os pecados capitais. Tamén deu pa película. Luxuria, compulsión sexual, a ira, violencia contra outros ou contra si mesmo, a soberbia, sentimento de superioridade, o narcisismo que é perigoso, a envexa, a avaricia, o acúmulo de bens materiais, por tanto, quero o teu e non quero perder o meu. A pereza, delitos por abandono, e negligencias e deixación de obligacións, importante con os nenos. A gula a través de o consumo excesivo de drogas de abuso, pode supoñer un factor favorecedor criminóxeno importante, non como per se, porque nadie comete algo para os efectos das drogas, que non facera sin eles, pero son estes factores que moven o mundo. Pero pode influir. Desde nuestra filosofía. Efectivamente. Luís. Bueno, eu estou completamente de acordo. Hoxe aprendín algo máis. Nunca se chega a sabelo todo. Aprendín algo máis. Pero quero engadir un elemento máis a aquel cuadro antropolóxico do que falábamos da propiedade da terra e de tal, a herdanza.
Estou de acordo nos pecados capitais, eu creo que é unha contribución literariamente, ademais, moi axeitada. Desde o punto de vista literario, pareceme moi ben. Eu tiña un amigo que diferenciaba os pecados de regadío dos de secano. E facíao en concreto respecto aos 7 pecados capitais. Interesante saber a diferencia. Entonces, home, de regadío hai dous moi evidentes. A luxuria e a gula. Despois os demais eran de secano. Bueno, isto é unha broma neste contexto. Quero rematar pola miña parte dicindo que efectivamente estou de acordo cos outros tertuliáns de que Galicia é unha terra segura, que en Galicia pasan cousas porque non estamos aillados do mundo, pero que en Galicia hoxe vívese con unha calidade no aspecto da seguridade que xa quixeran ter os países económicamente máis avanzados do mundo. Luís. Bueno, eu creo que o crime xenera fascinación, seguirá xenerando fascinación no futuro. Falaba Tomás de Quince do crime considerado como unha das belas artes, non? Sempre a humanidade sentiuse fascinada polo feito criminal e, bueno, o que eu quería rematar isto era como a breve reflexión, non? Que o crime, máis alá do feito morboso, o crime atenta contra a vida humana, atenta contra algo que é fundamental, non? E por eso conmove tanto o crime. No momento en que a humanidade non se conmova polo sufrimento, porque mataron a alguén, eu creo que estaremos abocados hacia a extinción, non? Estuvemos falando moitísimo de psicopatía, non? Eu creo que incluso desde un punto de vista sociolóxico tamén teríamos que falar de valores, entre comillas, psicopáticos, non? Que hasta fai relativamente ben pouco parece que incluso que se fomentaban, non? Hai xente que non necesariamente utiliza un coitelo ou unha pistola para desfacerse, para anular a outro suxeto, non? Sino que ao mellor nas altas finanzas, ao mellor noutros campos, pois sí que destruyen un montón de vidas. Esa xente, hasta foi relativamente pouquísimos anos, era obxeto de veneración por parte de moitas escolas económicas e tal. Estamos falando de suxetos sumamente perigosos, non? Entón, creo que é moi importante que potenciemos os valores. Antes tamén estábamos falando de neurociencias, non? É moi importante que se fomente a empatía desde moi pequenos e que realmente, pois sempre eso, consideremos o crime como un acto execrable e non como unha opción. Isto que acaba de decir Luís a min pareceme esencial e fundamental. Hai unha psicopatía que pode chegar a ser cuasi colectiva, inducida culturalmente a través dos valores dominantes e mesmo inducida polas élites socioeconómicas. E aí o deixo. Que non vai ser calquera cousa. Claro, daría isto para seguir. Era un reto moi grande, ou é un reto moi grande o que tiñamos por diante, e viñemos aquí a aprender. Ou polo menos eu e o meu equipo que está detrás, o que quero agradecer o traballo tamén no día de hoxe, viñemos aquí a aprender. E hoxe aprendimos bastante, para empezar. Graciñas os 4 pola compañía. Luís García Mañá, comisario honorario, foi xefe da Policía de Galicia. Moitas grazas por estar connosco hoxe. Gracias. Boa noite. Jorge Sobral, catedrático de Psicología Criminal. Jorge. Gracias. Moi amable. Gracias por estar aquí. Berta Rodríguez, médica forense. Berta, graciñas. Ata outra é Luís Salamancos, que é detective privado e criminólogo. Luís, graciñas tamén por acompañarnos. Foi a primeira experiencia das 15 que tenemos por diante, 14 xa. A vindeira semana seguiremos buceando na mente do asesino con un novo crime que atopamos aquí en Galicia. Dicía Luís, non hai moitos, pero, como dio dito, a velos hainos. Boas noites e graciñas pola compañía.